A Tradescola recibiu tres zanfonas doadas pola Deputación de Lugo e construídas no Centro de Artesanía e Deseño. No acto estiveron presentes representantes da Diputación Provincial, do Concello de Lugo e do Obradoiro de Instrumentos Musicais do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Estas tres zanfonas formarán parte do depósito de instrumentos da Tradescola e servirán para que os alumnos deste centro tomen o primeiro contacto co instrumento. Ao finalizar o acto, os asistentes puideron disfrutar de un concerto a cargo do zanfonista Germán Díaz e do oboísta Benxamín Otero. Por todo o país, pois foi a creación dunha escola de música tradicional, parecemos que Lugo era o sitio xeitado, porque Lugo, dentro da historia da música tradicional galega e da construcción de instrumentos, sempre foi punteiro. De feito, aquí no ano 53 pois, se creou este taller, que foi un taller clave para a recuperación do oficio de luthier e, en concreto, da construcción de instrumentos tradicionais, tanto gaitas como zanfonas e a percusión. Entón pensamos eso, que Lugo era o sitio apropiado. Non? Hoxe isto representa en primeiro lugar esta entrega á Tradescola por parte do Centro de Artesanía e Deseño, representa por primeiro tamén un recoñecemento á existencia dun proxecto único neste país, que é esa Tradescola. E en segundo lugar, evidentemente, contar no Centro de Artesanía e Deseño que ven con esa traxectoria xa histórica da construción de instrumentos do...